Benvidos, benvidas ás quintas xornadas do Entroido, unhas xornadas que, como sabedes, comezamos plena pandemia para falar un pouquiño pois sobre os distintos entroidos que temos aquí no país, moi diversos, moi variados, que se atopan por todo o territorio galego. Tamén contamos con, antropólogos, historiadores, antropólogas, nas que puidemos compartir, non, información sobre as posibles orixes do Entroido, entender un pouco tamén pois os ritos que hai arredor desta festividade, esta gran festividade da cultura galega, tamén saber un pouco pois o significado dese animalario que hai no conxunto dos entroidos galegos, e unhas xornadas que tedes subidas tanto na nosa canle de YouTube como en formato podcast no iVoox e no Spotify. Este ano facemos as quintas xornadas, este ano non van ser en directo, por diversas circunstancias, porque xa non estamos no mesmo contexto da pandemia, pero tamén van ser unhas xornadas moi diversas, nas que vamos contar con entroidos e distintos territorios, o norte do país, do sur do país, vamos a contar tamén con outras persoas que nos van a poder achegar un pouco pois, o significado, non, de diversas mascaradas que hai, especialmente na zona de Ourense. E que, como digo, son unhas xornadas ben especiais porque, aparte, comezamos con un entroido que, como moitos outros, está en proceso de recuperación, pero que ademais ten a particularidade de que é un entroido que se celebra nunha illa. É o entroido da illa de Ons, e que, como digo, está nun proceso de recuperación, porque tamén, ao igual que noutras zonas, pois, o despoboamento, non, e outros factores influíron no abandono destas tradicións, e que para iso vamos a contar con Xosé Manuel do Pazo, que é filólogo, profesor de secundaria e investigador de entroido da illa de Ons. Non só de entroido, tamén da lingua e de outros traballos que están a desenvolver, pero pensamos que é a persoa idónea pois, para poder entender este entroido que, como digo, se desenvolve nun lugar pois ben fascinante como é a illa de Ons. Vamos a darlle paso e vamos a comezar a conversa con el. Moi boas. Boa tarde, que Boa tal? tarde. En primeiro lugar, darche as grazas por participar desta conversa. Comentábamos antes de fora de cámara, non, que estás a recibir moitas chamadas en hai meses, non? Entón, agradecer o esforzo para estar hoxe aquí. Nada que agradecer. Sempre visibilizar calquera entroido, este entroido en particular, pareceme esencial, entón sácanse uns minutos de onde sexa. Eu, de feito, xa hai un tempo quería contar contigo, pero ao final, por unhas cousas por outras, estive unha temporada sen facer conversas, pero era precisamente para falar sobre a cuestión da lingua na illa de Ons, que ten, ti sabes, mellor que ninguén, ten unhas particularidades moi concretas e que supoño que non é allea ao proceso, non, de castelanización, non? De castelanización, iba a decir, efectivamente, non? Sí. De feito, diso tratou a miña tese. É un dos factores que se analizaban é a influencia do español sobre a lingua tradicional da illa de Ons. E si, non é nada allea. De feito, eu estudei con xente, xa non son xente que viva na illa de Ons, xa non naceron, pero da miña xeración había moitos que eran descendentes da illa de Ons e ben poucos eran os que mantiñan a lingua. Porque eu, máis, lembro-me xa, falo igual uns 18 anos, ou así, coñecer algunha persoa de Bueu que me presentaba xente, non, que era da illa de Ons e que, ademais, sempre che dicían, non, que tiñan un galego, pois, moi particular, non, cun seseo aparte moi marcado, incluso cunha linguaxe moi propia, non, que supoño que tamén determina o lugar onde estaban, pero que, claro, supoño que o enfrentar o abandono da illa, pois todo iso comeza por Si, rompeu por completo. Nos anos 70 foi cando marchou, foi o éxodo masivo, principios, mediados dos anos 70, e a partir de aí, pois, marcharon para diversos territorios, tanto para o Salnés, para Noalla, para Aios, incluso para o Grove, un pouco máis arriba, para a Ribeira, algúns, e sobre todo viñeron para Bueu, para Cangas. Tamén os hai en Vigo, pero basicamente en Bueu e en Cangas.
Entón, nun primeiro momento, a xente que naceu e que se criou na Illa de Ons máis ou menos mantén a lingua con pequenas variacións, obviamente, a adecuación lingüística, pero a xente, conforme vai cambiando a xeración, a xente máis nova, xa ou se vai adecuando a lingua do lugar onde son residentes, Claro, ou non abandonando a lingua, como nas xeracións máis novas. claro. Bueno, e diso supoño falaremoslo agora, que tamén, lóxicamente, todo iso influíu ese abandono no Entroido e precisamente diso quería, bueno, comezar esta conversa, non? E preguntarche un pouco, pois, eso, como e cando comezou o teu traballo de investigación deste Entroido, non? Pois o traballo como tal empezou no 2018. Foi cando empecéi a gravar conscientemente e con intención de sacar información sobre o Entroido. Pero en realidade podemos dicir que empezou no 2010, cando empecéi a facer grabacións de xente da Illa de Ons para a miña tese. E de aí sí que saquei material, bueno, non era eu consciente do material que tiña, pero foron aparecendo mencións ao Entroido, dos mudados, de a música, de cousas así moi puntuais que despois recuperei para facer a recuperación esta, non? O estudio este. E foi a partir do 2018, precisamente, porque, bueno, eu estaba traballando no Instituto da Lingua Galega, órgano de investigación da USC, da Universidade de Santiago, e eu estaba no proxecto Corpus Oral Informatizado da Lingua Galega, o CORILGA, que é un corpus oral, polo tanto, un conxunto de grabacións orais transcritas de diversa índole. E chegou a líder, cederon as grabacións do antropólogo Gustav Henriksen, un antropólogo danés, que estivera aquí no país nos anos 60, desde o ano 64, finais do 64, ata o 68, 69, estivo percorrendo diversos lugares do país e un deles foi a Illa de Ons. Achegouse ata a Illa de Ons e gravou, pois, a verdade é que non sei canta xente, pero sobre unhas 30 persoas, tanto individualmente como en grupos, e a min, pois, asignaronme esas grabacións para transcribilas para ese corpus. En unha das grabacións aparecía nun minuto escaso un señor que falaba de que antes, cando era do tempo de seu pai, que facían un moneco de palla, que lle chamaban o Entroido, que o poñían en riba dunha ovella, que o levaban dunha punta a outra da illa, e que lle chamaban a iso recorrer os entroidos. Entón, eu que nunca escoitara falar nada diso, nin nada semellante, foi cando empecé a buscar se había algo así, se alguén recordaba algo así, e máis que máis había. E foi todo a partir de aí. Porque, ademais, supoño que, claro, en Galiza hai entroidos pois, que contan coa sorte de poder ter algo de documentación antiga, fotografías, etcétera, pero non sei se no caso deste entroido, se existe algún tipo de documento antigo, fotografías, etcétera, ou pola contra, non? Pois formaban parte do que é a transmisión oral. Pois, documento antigo depende de onde poñas o adxetivo antigo. Xa. Hai fotografías dos anos 60 de Staffan Morling, un sueco que tamén era antropólogo, era filólogo, facendo a súa tese, esta fotografía, por exemplo, facendo a súa tese, pois acabou caíndo de casualidade na Illa de Ons, ali namorou, ademais namorou non somente da illa, senón tamén dunha muller da illa, de Chefa Otero, e grazas a iso pois, temos grabacións en vídeo, fotografías, hai bastante documentación, pero dos anos 60. Máis atrás, o único que conseguín recuperar en prensa foi dos anos 20, 30, finais do 28, 29, 30, pero non ten nada que ver co Entroido, senón que é o mestre republicano que había ali, Cambeiro, sei que cantaba moi ben, preparou un grupo de rapaces para facer así como un coro, e levábaos, cando era do carnaval en Bueu, dos desfiles de carnaval e dos bailes de carnaval en Bueu, levábaos a cantar e formaban parte
desa teatralidade carnavalesca. Pero, xa digo, nada que ver co entroido que pudera ser o entroido tradicional da illa. Porque ti comentabas antes, non, que neses audios o Gustav Henningsen que había unha persoa que xa naquela altura falaba da época do seu pai, entendo entón que naquela xa non contaba coa vitalidade que podería ter, non? E polo tanto entendo que no proceso de recuperación, claro, o que hoxe ou no 2010, 2015 entendemos por xente vella, claro, xa é xente que posiblemente non o viviu en pleno efervescencia, non? Esa figura non, pero outras sí. O sea, a fotografía que mostrabas antes, aí o que temos son as outras figuras que si perduraron, tanto os mudados como as máscaras, que de feito confluíron nunha única figura nalgún momento, foron dúas, ou eu entendo que foron dúas, e acabaron confluindo nunha única, e solamente teño unha informante que dixo que había máscaras e mudados. O resto, nada máis que falaba de mudados. Vale. E tamén, un pouco entrando xa, pois, eso, a xente que nos está a escoitar, que diga, que é o entroido tradicional de Ons? Ou sexa, que figuras conta, que ritos principais ten, non? Supoño que, ao igual que o resto de entroidos, pois tiña unha estrutura ben determinada, non? O problema é como o recuperamos e o que chegou a nós, non? O que chegou a nós nada máis que foron os mudados, que iso perdurou ata o ano 75, despois algún mudado saiu, pero xa non era a función central do entroido, xa non facían aqueles actos performáticos que implica o propio entroido, e, polo tanto, o final do entroido na Illa de Ons poñémolo no ano 75. E a nós o que chegou foi iso, os mudados. Solamente esta figura que vai vestida, en principio, de branco, coa cara tapada, e que se dedican pois a zoscarlle nas pernas as mozas solteiras, e a roubar o que haxa nas potas do cocido. Iso foi o único que perdurou ata o ano 75, inmutablemente. Despois, eu o que fixen foi intentar recuperar pois funcionalidades que había diferentes dentro do que me contaba a xente, con base nesta grabación desta señora onde dicía que había máscaras e mudados. Entón, intentar discernir cal era a funcionalidade de uns e de outros, cal era a roupa que levaría uns e outros, pero xa é conxecturas, non é algo que perdurase. E, a maiores, a terceira figura da que che comentei antes, da que falei antes, que é o entroido, que é o moneco de palla que ia enriba dunha ovella e paseábana pola illa, como anunciando a chegada do entroido. A min, iba te preguntar, non, que particularidades propias ao estar nunha illa podería ter, non? Pero sí que, bueno, sabemos, no caso do nome dos mudados, pois é común a outros entroidos mesmo da provincia, non? Pois están aí as perriñas os mudados arriba de Tea, e tamén en Mos, bueno, quero dicir, en distintos lugares que entendo que ao final é en Bueu, efectivamente, é todo o mesmo, non? Sí, eu supoño, pero xa digo, son conxecturas miñas, pola parte máis lingüística, neste caso, que o nome da figura mudado que debeu de vir de Bueu, dos primeiros habitantes estables que foron para a Illa de Ons, porque a Illa de Ons repobouse a partir de 1810, pero a sociedade de maneira estable non estuvo ata 1850, máis ou menos, non? Porque ata esa época ían e viñan, pasaban temporadas longas na Illa de Ons, pero volvían á terra, entón ata mediados do século XIX non tivo unha sociedade estable ali. Entón eu entendo que a figura dos mudados marchou da península do Morrazo, de Bueu, de Marín, contra a illa, e aínda que as funcionalidades son comuns
ao que pode haber tamén no Salnés ou que pode haber tamén na Barbanza, o nome mantivo o de mudados de Bueu. E pois outro nome, o das máscaras, pois é un nome totalmente xenérico que pode aparecer en calquera sitio. E ademais neste caso supoño que non é como outros entroidos que ás veces aparecen nos fallados e cousas antigas, non? Porque neste caso entendo que o que usaban precisamente eran roupas vellas, farrapos, etcétera, non? Si, usaban roupa branca e máis roupa vella. A roupa branca podía ser sabas, podía ser roupa antiga, roupa interior antiga, e tamén unha cousa que sí que marca moitísima xente é que utilizaban as roupas dos quintos. Unha vez que viñan os quintos da Mariña, que é roupa branca, utilizábana tamén para... que aparece nunha das fotografías que mostraches antes, aparece un dos mudados vestido en nesta, exacto. Nesta. O segundo pola dereita, que está máis ao fondo. Iso é roupa da Mariña, roupa de quinto, e como era branca, pois utilizaban para ir de mudados. E despois outra roupa bella, incluso capas, destas capas, na illa chamanlle capas, as corozas. Capas de palla, tamén das que se utilizaban para cubrirse da chuvia, tamén era unha posibilidade para ir vestido, non? E un pouco, cal sería, quer dizer, que diferencia hai entre o papel das máscaras, non, dos mudados? Se un pouco, cales serían o papel que terían cada un? Ben, xa digo, isto é conxectura porque a nós o que chegou foi o mudado facendo todos os roles. Pero pola distinción que si marca esta informante do inicio, esta comentaba eu antes, os mudados dedicábanse a estes roles máis do caos, de roubar, de mover obxectos de lugar, como os carros, as cancelas, ou incluso roubar roupa interior que estivese colgada, ou roupa que estivese colgada, roubar tarteiras, trepias, todo o que implica caos, non? E tamén varear as mulleres durante a fiada. Mentres que as máscaras entendo que facían un rol máis petitorio. Igual que hai outras figuras que só se dedican a pedir polas portas, a bailar ou a facer rir, esa sería máis ben a funcionalidade das máscaras. E as máscaras... Sí. Sí, no, dice, un pouco as máscaras, como serían? Non sei se nos podes mostrar algunha para ter, bueno, unha idea aproximada. As máscaras de cada un deles, as carautas. Sí. Bueno, identifican moitos tipos de materiais para facer as carautas, as máscaras. Identifican as que se mercaban en Pontevedra ou en Bueu, que eran de plástico gordo, destas que creo que unha das que aparecen tamén nas fotografías. Identificaban tamén a que está no medio, a que é así como negra. Sí. Ou incluso a da dereita tamén é parece de plástico mercada. Utilizaban tamén, como se chama, tea, para facer pois unha máscara como esta. Temos aí non sei se aparece algunha, pero sería este tipo de máscara que levaba ou se amarraba directamente ou leva unhas cinchas como esta e amárranse as cinchas atrás, entón así é tapar a cara para que non se identifique a persoa. Vale. E outra das posibilidades que foi a que estamos recuperando agora para os mudados, para diferenciar as máscaras dos mudados, as máscaras van con carautas de tea e os mudados van coa que sería a que a mí me pareceu a máis interesante, que é coa codia do calacú. O calacú, cando queda seco, ten unha codia bastante dura, entón facíanselle os ollos, o nariz, a boca, metíanselle dentes, eu a esta ainda non lle puxen os dentes, non me deu tempo, e despois cunhas trenzas de tea amárrase atrás. E queda toda a cara tapada e non é recoñecible. O feito de poñela de cor vermella
foi por outra informante, non o informante que me falou destas máscaras, senón outra informante que dicía que ian vestidos de branco coas máscaras encarnadas. E iso que metía moito medo. Entón, na recuperación, pois, penso que tampouco estaba de máis pintalo, non? Sí. Porque son destas cores moi habituais no entroido. No entroido, claro. Sí, dime. Dalle. O que quería era ensinarche a preparación, que esta sería a codia do calacú, cando ainda non está feita de todo, que leva os ollos, por detrás vai raspada de todo, e así ten máis flexibilidade a hora de secar, e unha vez que está seca queda dura e pódese pintar, e non quedou ala moi ben, porque quedou moi estreita no medio, pero, bueno, é cuestión de pouco a pouco ir facéndoas e que vayan collendo... Bueno, a que mellor quedou foi esta, que a que xa está definitiva. Vale. E como, quer dizer, como está a ser este proceso de recuperación? Porque, claro, supoño, por unha parte, que desapareceu por ese abandono da illa, non? Igual que desapareceron máis tradicións, non só o entroido, pero claro, aquí falamos a parte dunha circunstancia moi concreta, que é unha illa, que é un parque, un espazo protegido, no que hai dificultades para poder vivir ali, no que non hai apenas xente durante todo o ano, non? Entón, quero dicir, con todas estas variantes, como se leva adiante un proceso de recuperación? É bastante complicado. Sobre todo é complicado, creo eu, porque non hai unha asociación dedicada a esta recuperación. E a asociación de veciños pois tampouco ten unha implicación que, digamos, máis forte para poder levar adiante un entroido deste estilo. Entón, pois, voluntarismo e ganas de que isto funcione e intentar, pola miña parte, pois, contactar coa asociación de veciños, contactar co concello, intentar acordar, saber que veciños van ir neses días, quen se quere vestir, é complicado, é complicado. Pero é o que distí, é dicir, o hándicap máis grande que ten a recuperación do entroido aquí na Illa de Ons é o feito de que é unha illa e que, polo tanto, hai que chegar ata ali, porque non está prácticamente habitada durante todo o ano, non? Un período completo de ano. Senón que está habitado por 3, 4, 5 persoas durante o ano e despois, en longos períodos, hai algunha parella máis que vai vivir ali a Illa de Ons e cando dá a explosión máis grande de xente na Illa de Ons durante o verán. Claro. Cando, sobre todo, hai xente que sí que é da Illa de Ons ou descendente da Illa de Ons, pero tamén hai moitísimo turista. E como é a acollida, sobre todo na xente en concreto que é da Illa de Ons ou que é descendente? Claro, non sei, a estas alturas supoño que esa xente que nacera na Illa de Ons queda moi pouquiña, non? No, ainda hai. Porque na Illa de Ons, xa che digo, cando se deshabitou foi no ano 75, máis ou menos, por poñer unha data redonda, nos anos 70. Entón, ata ese momento seguiron nacendo xente ali, e incluso vivindo, xente que naceu nos anos 70, seguiu estando ali e indo a clase ali. Entón, ainda hai bastantes. O que pasa é que teñan recordos do entroido, cada vez hai menos, claro. Os que naceron nos anos 40, 50, aínda así, pero despois nos anos 60 os recordos de entroido cada vez son menos, e nos que naceron nos anos 70 xa non hai. E como decía un pouco, pois, especialmente na xente que é da Illa de Ons ou descendente, un pouco como está sendo a acollida. É que isto recuperamos o ano pasado nada máis. Este sería o segundo ano que se realiza, entón a acollida ten que ser pouco a pouco, paulatina, non? O ano pasado aínda houbo, pois non sei, 7 ou 8 familias que foron ata a Illa de Ons, e si que puidemos saír, puidemos deronnos doces de entroido, puidemos roubar tamén algunha cousa nas casas,
pero a idea era que este ano fose a máis, e para o ano que ven un pouco máis. Pero claro, iso depende, xa digo, da xente da Illa de Ons, que será este entroido será o que eles queiran que sexa, porque é deles, non é de ninguén Claro. máis. Claro, de feito, bueno, eu vía, non, aí que se promocionaba polo concello, pola distintos medios de comunicación, pero claro, realmente quen o ten que levar adiante é a xente, se non o fai a xente, non Sí, é algo porque sostible a longo prazo. é un ritual social. Claro, Entón, se non hai sociedade ou se a sociedade dali non ten interese ou suficiente interese en leválo claro, adiante, pois desaparecerá claro, de volta e non. claro. Claro, e no caso do Entroido da Illa de Ons, bueno, supoño que pouco co que comentas, hai moi pouca información, non? Non sei si nesa recollida, si o que foi a dictadura incluso puido influir, porque claro, hai en zonas nos que influiu, non? En cuanto ás prohibicións o Entroido, noutras foi máis permisivo, entón non sei si no que na propia illa isto influiu de algún xeito. Eu teño constancia de que desde 1940, 39, 40, ininterrompidamente ata o ano 75 saíron sempre. Non sei o que aconteceu durante a Guerra Civil, porque non teño informantes que me poidesen comentar nada diso, pero tampouco me extrañaría que saísen igualmente, porque ali na Illa de Ons estaban illados, no Claro. sentido de defensa, digamos, da Guardia Sí, Civil e todas estas cousas, non? Si que ían ata a illa, a Garda Civil, si que ían, pero eran de forma moi puntual. Entón, para o Entroido non tivo que afectar en absoluto. Eu creo que máis ben o que afectou foi o despoboamento do ano 75 e incluso esa unión nalgún momento das figuras da máscara e máis do mudado que se puido dar, pode ser, durante a Guerra Civil. Non o sei. O que Eh, non eh, dou entendido é por que desapareceu o Entroido, a figura de palla. Iso sí que claro, non lle topei explicación, porque claro. é unha figura que tivo que desaparecer bastante antes da Guerra Civil. Tivo que desaparecer pois sobre 1915, 20, non creo que chegase moito máis adiante. E entendo que a única referencia que hai diso é a que falabas ti de Gustav Henningsen, non? Non, conseguín algunha outra. Ostras, Conseguín 3 máis. Dúas delas moi parciais. Unha señora, a señora Aurita, que naceu no ano 37, se non me confundo, sí que comentaba que tiña escoitado, que andaban cun moneco de palla enriba dunha ovella. Iso é o único que comentou, nin como se chamaba, nin que facían, non me contou nada máis. Despois outro home, José o Carabicho, díxome que el escoitaba cando iban ao mar os vellos que dicían que se facía un moneco de palla, pero nada máis que iso. E despois outra muller, María de Barbeiro, sí que me contou basicamente o que contou o informante de Gustav Henningsen, que se xuntaban os homes, que facían un moneco de palla, que lle poñían un pau no medio para que quedase dereito, que o amarraban a ovella e que o levaban dunha casa para outra. O que non recordaba era nin como se chamaba, nin que facían con el despois. claro. Bueno, realmente, probablemente non houbera incluso algún rito máis dos que xa non se sabe, non? Bueno, incluso non sei se había algún tipo de fiadeiro ou algo así no que nas datas do Entroido e por outra parte non sei se os informantes identifican cal era o día grande, se había varios días. Uh -huh. A fiada, na Illa de Ons, a día de hoxe chamanlle a festa, pero o informante este de Gustav Henningsen menciona que lle chamaban fiada e que era de pandeiretas e que se facía nas casas, aínda que despois tamén se facía comunal, non? O sea, comunal eran todas, porque se Claro, reuníanse, pero que se facía en lugar común, digamos. Guillerme Ignacio, que é un investigador do folclore, el entrevistou a bastantes máis señoras que tocaban a pandeireta, nacidas
a principios do século XX, e sempre identifica que tocaban a pandeireta os domingos e no centro, no que curro a día de hoxe, no almacén vello que lle chamaban, no almacén. Entón, eran os domingos, sempre, todos os domingos, pero polo Entroido cadraba os 3 grandes domingos de Entroido máis o martes de Entroido. E os domingos de Entroido eran o primeiro deles, o anterior ao domingo de Entroido, que se chamaba Domingo Gordo, despois estaba o domingo de Entroido, e o domingo posterior era o domingo de Piñata. E ademais tiñan o martes, despois do martes de Entroido, que era o martes de Entroido. Entón, estes 4 días eran os 4 días que tamén se facía a fiada, e eran os 4 días grandes de Entroido que tiñan ali na Illa de Ons. E antes comentabas tamén dos mudados, non? Bueno, de toda a cena de Bueu. O que é Bueu Concello, consérvanse a día de hoxe? Non. De feito, a forma mudado está moi en retroceso, está prácticamente desaparecida en Bueu. E ali o que impera, a forma que impera para as figuras é a de Vascalleiro. E o Vascalleiro desapareceu máis ou menos no 2000, a inicios dos 2000, 2003, 2002, 2004, por aí. Saíron os últimos Vascalleiros a facer función de Vascalleiro, que era pedir polas casas, e que eu saiba non volveu a ver. E, bueno, estándonos achegando bastante información tendo en conta, non, que ao final polas características é onde pois é complexo acceder a ela. Eu non sei se tedes proxectos ou ideas para poder documentar todo isto a curto, medio, longo prazo, non? Pois sexa nun libro, nun documental, etcétera. Se non me equivoco, circula por aí un pequeno documento teu, non? Introductorio. Sí, un tríptico que preparei para este Entroido, para a xente que fose ir ao Entroido deste ano, para que puidese saber que figuras hai e que o que se fai neste Entroido. Entón están as 3 figuras que che comentei, as 3 que conseguimos recuperar. Tamén se fala nese tríptico do que é a fiada, e dunha cousa que non me acordou de comentar, que é o que fan os mudados cando hai fiada. No medio das fiadas está, bueno, pois a xente tocando, bailando, poden ser de pandeireta, pode haber gaita, incluso había algún informante que comentaba que contrataba un acordeonista, e viña e tocaba. E chegado un punto, os mudados entraban na fiada para empezar a varear as mozas. Pero antes de que entrasen os mudados, avisaban ao gaiteiro, e o gaiteiro tocaba a muiñeira de chantada para que todo o mundo soubese que iban entrar os mudados na fiada. Es que é curioso o da muiñeira de chantada, non? Digo que non... Sí, é moi curioso, pero hubo 2 informantes que sí que tararearon que era a muiñeira de chantada. Iba a preguntar, claro, como puido chegar ata ali, pero bueno, eso de 50.000 xeitos, claro. Sí, popularízase moi facilmente. Claro. E que se xa a muiñeira de chantada, pois pode ser a muiñeira de chantada nos anos 60, pero mellor noutro tempo sería pois outra peza ou que fora. Claro, efectivamente. E xa por último, antes de rematar, tamén quería preguntarse, non ti, como dicíamos antes, traballas todo o que é a cuestión da fala na Illa de Ons, no Entroido, e levaches adiante ou tes pensado levar tamén outros proxectos achegados, non, a Illa de Ons, a nivel, bueno, etnográfico, etcétera? Sí, agora está, que creo que non che respondín a pregunta de antes, agora está para sair un libro que preparei con toda esta recollida do Entroido, que en principio sairá para a primavera, antes do verán, non sei ben, pero, bueno, que está xa na editorial, están a maquetar. E proxectos futuros, pois, é que teño tantas horas de grabación con tanta xente que podería sacar calquera cousa. Estamos preparando un compañeiro máis eu sobre a morte, todos os ritos da morte e todo o que ten que ver pois con preparar o corpo para a caixa, como
bueno, todo o que son os ritos en sí da morte, e máis os seres paranormais, digamos, non? Desde a compaña, as aparicións de xente, o trasno, as bruxas, o mal de ollo, todos estes elementos de convivencia no seu momento no día a día e que a día de hoxe vemos como algo máis máxico ou non sei como tildalo. Para min é o día a día, non? A xente convivía con isto. Para eles non era nada extraño a compañía, nin o trasno, nin nada disto, non? Entón, tildalos de máxicos. Xa, claro. Que ademais, bueno, o que comentas sí, é moi interesante, é un tema apasionante, pero que ademais, aínda que isto non ten que ver co Entroido, non? A Illa de Ons tamén era un punto de chegada da Santa Compaña, non? Claro, non había lugar en Galicia onde non fora a compaña. No caso deles, viñalles polo mar. Polo mar, claro, claro. Sí, sí, sí. Non sei se ten algo que ver aí tema do buraco do inferno, supoño que sí, non? Non, eu creo que non. Eu creo que o buraco do inferno que é máis ben polo... Bueno, que lle chaman o buraco do inferno polo ruido que facía o mar a reventar. O bater ali, sí. Claro, entón sí. era como decían eles que eran como as ánimas en pena e todas estas cousas. Sí, Pero sí, creo sí, que coa compaña, eu polo menos non recollín que desaparecese ali no buraco do inferno. xa, xa. Joder, eu é que non me lembro o sitio, home, pero que xa lembro de aí anos que contaban dali da zona da Lanzada, non? De Noalla, que sí que lembro dun par de señores maiores que falaban que dicían que partía para ali e tal, pero claro, non me lembro o punto, non sei se hai un punto de chegada concreto desta a Illa de Ons. Por Melide ou polo Centulo. Pode vir por riba do monte ou pode entrar pola playa. Sí, E sí, incluso sí, sí. se pode aparecer, eu non me acordo a quen yo gravei, pero que se pode aparecer no lugar, na casa, en que vai haber unha morte. Unha morte. Como anuncios. Sí, sí, sí. Pois, bueno, a verdad que vouche decir, vamos a agardar por ese libro de Entroido, pero non sei se desto tedes pensado facer tamén algunha recollida, o sea, algún libro, non? Pero son temas super apasionantes, pero no tocante ao Entroido penso que, bueno, serviu para poder coñecer un poquinho máis sobre o que sobre o que é a súa estructura, non? Nas próximas, bueno, os próximos días tería que sair o Entroido, pero, bueno, supoño que eso vai a depender un pouco de como estea o tempo, non? Sí, de feito acaban de avisar que cancelan o barco para este domingo, que é para cando estaba previsto, po domingo gordo. Entón, pois, estamos aí expectantes polo tempo, polo mar, e sobre todo, bueno, que cheguen a un acordo a navieira e máis o Concello para poñer barco cando sexa e que se faga o Entroido independentemente de que semana sexa, non? Claro, claro, aí o importante, bueno, si ten continuidade ao longo dos anos, penso que o fundamental, aínda que ao principio, ao final, non poide ser ese domingo e sexa outro, non? Nada, pois pola miña parte, nada, agradecerte, como dicía ao comezo, que puideras estar nestas conversas Orgullo Galego, parabenizarte tamén por todo o traballo, eu xa digo, xa che conocía o traballo todo alrededor da fala na Illa de Ons, pero este penso que é un traballo fascinante, supoño que ao final son sacar adiante todo ese traballo de recollida é moi complexo, non? Pero bueno, como digo, pois agradecer. Pero é gratificante, porque o ano pasado houbo moitísima xente que foi a esta primeira recuperación, que había 50 anos que desaparecera o Entroido, por iso decidimos empezar o ano pasado, e houbo moitísima xente que veu e moita xente que quedou fora, porque non houbo máis que un barco, a navieira non máis que fletou un barco, entón quedou moita xente fora. E para este ano había toda a que xa estaba o ano pasado e máis que reservaron billete para poder ir. Bueno, e ademais que dentro falábamos das dificultades, non? Pero sí que é certo que vivimos un boom do Entroido, no que tamén quizáis pode axudar, non? A acompañar neste proceso de recuperación. Sí, ainda que estes primeiros anos sexa complicado, eu entendo que en canto se estabilice, en canto a xente da propia Illa de Ons lle dé o valor que merece o seu Entroido,
pois que empezará a ter máis cabida, non? Claro. E intentaremos incluso ampliar o número de días que De días. se faga, porque ahora estamos condensando todo o que eran naquel momento as 3 semanas de entroidos, os 4 grandes días, nun único. E, bueno, foi unha decisión máis logística que outra cousa, pero con vistas a outros anos futuros, pois estaría ben podelo realizar en 2 ou 3 ou os que sexa. Claro, pois ogallá así sexa. Nada, como digo, darche as grazas por estar hoxe aquí. Bueno, nos próximos días sairá esta conversa e, como digo, parabenizarche por todo este traballo desenvolvido. Graciñas. Ciñas a ti. E nada, para a xente que nos estades a escoitar, esta conversa quedará, como dicía ao comezo, no iVoox, no Spotify e tamén en vídeo no YouTube, e estade atentas tamén porque nestes días van a ir subindo novas conversas relacionadas con estas quintas xornadas en Entroido. Nada máis, deixámoslo aquí, moitísimas grazas e boa noite.